barrio da Madalena, en Rivadavia, volveuse a encher de vida este sábado durante a celebración da 11ª edición do Festival Artificial. Os ingredientes que teñen levado éxito a esta proposta son a música de estilos moi diferentes. Artesanía cun mercado propio repleto de artigos de calidade e únicos. E gastronomía cunha oferta do máis variada. Unha iniciativa que contribúe a dinamizar a vila, da man dun grupo de mozos do Ribeiro que pretenden potenciar novas actividades, mesturar diversas formas de expresión cultural. O festival enténdese xa como a romaría da música alternativa do barrio da Madalena, con 11 actuacións de música en directo ao longo de toda a xornada.